O Pleno xa dou luz verde ao proxecto que permitirá a adquisición e o derrube das vivendas situadas na curva da Muiñeira en Carreira para a ampliación da estrada neste punto moi conflitivo, onde se producen frecuentemente atrancos ante a presenza de vehículos pesados. O Pleno dou a luz verde precisamente para unha actuación que para nós é moi ambiciosa e que posteriormente intentaremos tamén que se involucre a Diputación Provincial, que é a competente en esa estrada, que é, digamos, o derribo e reconstrucción de algunha das 3 viviendas que agora vía compra ou vía convenio pois van a permitir anchear e modificar toda a curva conocida como a da Muiñeira e que calquer veciño tanto de Carreira como aqueles que van para o Couso ou a Viño pois teñen sufrido as inconveniencias desas dúas curvas de 90 grados, non? No que se atascan normalmente pois autobuses e camións, vai a ser pois unha inversión que supera os 600.000 euros. Esta actuación vense sumar a outras similares acometidas polo Goberno, como a recente compra de 2 vivendas na rúa Romero Ortiz para ensanchar o vial e construir ali un parque infantil, ou a inminente adquisición dun inmoble na rúa Fernández Oujo para a súa ampliación. A compra tamén de 2 vivendas para ampliar o que é a calle Romero Ortiz, poder facer un pequeniño parque, ou ben agora que estamos moi avanzadas no que son as gestións para tamén facernos con un inmueble que permitiría na calle Fernández Oujo pois poder ampliar, que pudera ter o doble sentido acorde ás necesidades tamén da zona e, polo tanto, bueno, son actuacións que van salindo adiante, que aún pois lle deixan satisfeito en esa liña, sobre todo, de unha maior accesibilidade tanto para persoas como para vehículos en determinadas zonas.